Milleiros de galegos emigraron cara a América no século XIX na procura de oportunidades que non tiñan na Galiza. A pesar da súa idade, moitos deles atoparon na diáspora a oportunidade para mellorar a súa calidade de vida e contribuir ao progreso da patria á súa volta. Con eles trouxeron novas ideas e recursos económicos. Tamén un tipo de arquitectura colonial coa que reflectir o seu éxito. O mellor exemplo diso é Ribadeo, o concello galego que posúe a maior concentración de casas indianas de toda Galicia. Hoxe en día conta cunha ruta coa que gozar destas edificacións. O edificio indiano máis emblemático de toda a localidade é situado na praza do concello e a Torre dos Moreno, unha construción erixida a petición dos irmáns Juan e Pedro Moreno Ulloa, emigrantes retornados da Arxentina. O edificio destaca pola súa ornamentación modernista e pola cúpula que coroa o edificio, sostida por 4 cariátides, visible dende as 4 esquinas da vila, hoxe en día en proceso de restauración. Outra boa mostra da pegada indiana é a casa de Don Clemente. Tras acadar unha considerable fortuna e conseguinte posición social, voltou á vila e adquiriu 2 edificios anexos que en parte reconstruiu e acondicionou para crear unha soa vivenda. A rúa de Rodríguez Murías atesoura, sen dúbida, varias das edificacións máis representativas non só da arquitectura indiana, senón tamén do auxe e expansión da vila. O seu nome é unha homenaxe a un dos indianos máis ilustres, Jesús Rodríguez Murías. Pero se existe un barrio indiano por excelencia en Ribadeo é o de San Roque. A maioría dos primeiros emigrantes retornados construíron as súas vivendas nesta zona, por aquel entón, nas aforas da vila. Aquí están, entre outras, a Casa da Axudantía, a vivenda de Dona Esperanza Leiras, a Casa de Dona Ascensión Pillado e a Casa dos Andés. Na beira rúa esquerda da estrada, outras edificacións indianas completan este paseo, sendo as máis destacadas a Casa Rosa, a Casa da Calzada e a Casa dos Enanos. A Casa de Sela é unha das construccións indianas máis antigas de Ribadeo. Data de 1869. Os datos din que é unha réplica da vivenda que o seu promotor tiña en México. O chamado Xardín de Indianos, incluído na ruta, foi proxectado para honrar a memoria dos emigrantes ribadenses. O xardín conta con especies típicas de Galicia e América, como as araucarias, magnolios, plátanos ou plantas floridas. A Casa do Óptico é outro bo exemplo do estilo indiano. Así está coroada polo gurugú, ou miradoiro que acostuma a identificar as residencias dos comerciantes ou armadores dos séculos XVIII e XIX. No xardín aínda se conserva a acacia plantada fai xa un século e a habitual palmeira dos xardíns indianos. O Cuartel Vello é a última parada desta ruta indiana, aínda que unha construcción máis coñecida polo seu volume que polas súas feituras, ten unha virtude, a funcionalidade do corpo principal do edificio, un octaedro de 3 plantas de concepción racionalista. Ribadeo indiano, unha testemuña de historias de éxitos de moitos homes que tiveron a bravura de cruzar o océano na procura dun futuro mellor.